Buenas tardes, estamos aquí con Berio Molina, que fue hace años compañero del IFI, un certamen que se hacía en la Facultad de Bellas Artes en Pontevedra. ¿Qué recuerdas tú de aquellos tiempos? Ostras, pois a ver, do IFI eu recordo, teño moi bons recordos daquelo, claro, porque para nós foi como unha, non sei como dicirlo, foi unha forma de descubrir moitas cousas colectivamente e tal, porque, bueno, éramos alumnos da Facultade de Belas Artes e fixemos unha piña moi grande que bueno, que nos deu por organizar o festival ese e facer como cousas de performance e así. Innovación. Sí. Y mira, la curiosidad, ¿tú cuándo empezaste, diríamos, a dibujar o a aficionarte por el arte? ¿De pequeño? Sí, de pequeno. Sí, bueno, a meu pai gustalle moito a arte e tal, sobre todo toda a cosa que ten que ver ca historia do arte, a etnografía e todo isto, e sempre nos, bueno, estábamos dibuixando con ele e tal. E pois o seu irmão, o meu tío, gustaballe moito a música, coleccionaba música, de vinilos e tal, e entonces grababa nos cintas, e as cintas como que lles facía ele as portadas. Entonces eu empecé a facer tamén portadas de cintas, e empecé a facer unha colección moi grande, e así cheguei como hasta o instituto, a adolescencia, e como me gustaba moito facer cintas e diseños de portadas e tal, pois vou facer Bellas Artes. Y bueno, supongo que muchas referencias de artistas que te gustan, o músicos, o escultores, pero ¿puedes decirnos uno o dos, o como mucho tres? Pois, sí, a ver, Rebecca Horn, no seu momento foi un descubrimento para min, e depois Esther Ferrer tamén, e Valcárcel Medina, pois son así como igual os que máis me gustan. Sí. Vale. Ya no te voy a entretener más, es una casualidad encontrarnos aquí en el fondo del mar, en el Nautilus, pero bueno, ahora me tienes que dar la definición de qué es para ti el arte. Arte. Boa, pois xa, pues mira, acórdome unha vez que tuve así como un momento de crisis, digamos, que quixen deixar todo o tema da arte e montei unha empresa aí con Chiu, non sei se te acordas del, Chiu Longina. Montamos aquí unha cousa así para facer aplicacións móviles e tal. E atopeime unha vez aí na plaza, aquí en Vigo, atopeime a Marisa, que fora tamén profesora na facultad, e me preguntara que tal, e dixeralle, todo o mundo da arte é unha merda, non sei que, todas as narices desto e tal. E dixomela, pero se o arte é o mellor que existe, e tal, tío. Entón quedóse aí grabado eso, e co tempo, pues, como que me convenceu, o sea, pareceme como unha cousa que hai aí que non sei o que é, pero que igual é a mellor cousa que existe, non sei. Bueno, a mí se me ha quedado la pregunta en el tintero, porque tú haces cosas como muy, yo recuerdo por lo que te vi aquí en la Fundación Laseiro y en lo del IFI, cosas un poco interactivas a mí, como también me gusta a mí ese tema. ¿En qué estás trabajando ahora últimamente? Pois, últimamente, ahora estou moi metido no mundo do cine e tal, estou preparando unha longametraxe, que agora xusto vou a ver a unhas rapazas que van a formar parte dela, e tamén ando moito co tema do sonido e tal. Agora estou preparando unhas esculturas interactivas sonoras para o Museo de Pontevedra e traballo moito con eso, con eses dous mundos, entre o mundo sonoro, o mundo audiovisual, a escultura sonora. Muy bien, oye, pues muchísimas gracias. Es una casualidad encontrarte y poder entrevistarte. Hasta otra ocasión. Un gusto verte, Ambel.